todos! Vistes que bonitas están as terras da Limia en plena primavera? Pois viñemos ata aquí, porque este é zona de gaiteiros. Pero de entre todos eses gaiteiros hai un que é especial, un que ten un xeito de tocar distinto. Por iso moitísimos músicos de toda Galicia acoden ata aquí, ata Escornabois, para aprender del. Chámase Francisco Villarino, pero é coñecido como o señor Paco de Escornabois. Leva tocando desde os 16 anos. E velai o tendes con 82... en plena forma. Paco é un home fantástico e segue defendendo que un bo gaiteiro ten que saber picar, repicar e repenicar. Así que esta noite imos descubrir o segredo dun bo gaiteiro. Os 82 anos un ponse nervioso aínda ou non? Claro, porque ven a morte. Como se acerca a morte, é o que te pone nervioso. Non me digas que pensas neso. Claro, outra cousa non. Pensas neso? Non penso nada, como pensar. Bo, cambiamos de tema, que ti mareasme. Non mario non, porque mira, vou te dicir unha cousa. Dime. Así é Paco, un falador xeneroso. Para calquera tema que lle saques, el sempre ten unha historia. Son as súas historias, as súas vivencias, e moitas delas ocorreron aquí, en Escornabois. Así se chama a aldea na que vive, un fermoso lugar situado nas chairas da Limia. O sitio é bonito, sí, pero as casas e as leiras, como noutras zonas que xa visitamos, van quedando abandonadas. Iso sí, en Escornabois quedan os maiores. Os que máis saben da vida vivindo a vida de sempre, ligados á terra e traballando según o horario que lles marca o sol. Paco tamén traballa no campo e dicimos tamén porque este home fixo de todo. Foi gandeiro, tivo máquinas de mallar, traballou na Renfe en Alemanha, foi obreiro nunha fábrica de pinturas, tivo un bar e ata foi barbeiro. Pero por riba de todo, a música. Porque Paco sempre foi e será gaiteiro. Que mellor pasa con os músicos, home, digo eu. Porque os músicos ganan pouco, non ganan nada, pero un futbolista gana moito dinheiro, pero tamén lle rompen as pernas cando cuadra. Non é verdade? Pero o gaiteiro lle rompe. E así é. É unha persona aberta para todo o mundo, moi afable, moi cariñoso con todos e penso que eso é unha persona moi humilde, en donde ele dice, bueno, hai moitos gaiteiros moi bons, pero o importante é caer en gracia, e eu mentre siga caendo en gracia, e iso é o que ten el, que sempre vai caendo en gracia en donde vai tocando e donde vai actuando. Curro ten razón, Paco é dos que cae en gracia. E senón que lle digan os de Castro de Laza. Ele é a figura, a superestrela do entroido deste lugar desde hai 40 anos. Nunca fallou, agás os anos que estivo emigrado en Alemanha. De feito, calquera que vivira o entroido de Laza recordará o xeito inimitable de tocar dese gaiteiro incansable. Todo un clásico, as chocas e a gaita, os peliqueiros e Paco de Escornabois. Eu vou decir, os carnavales de Castro, algún día, era a cousa máis bonita que había. Porque as mulleres parecían a virgen. Por qué? De bonitas que eran. Pola farmacia, me cago, bueno, que outra cousa non era. Como pola farmacia? Como é eso da farmacia? Feas non eran, pero a farmacia o demos, sabes? A farmacia o demos, porque, mire, nós, as mañás, íbamos da Alborada e tíamos que entrar en todas as casas a comer a bica. Se unha quería coller, outro non, bueno, tíamos que entrar. Xa. E claro, abrían a porta a mañá, e tú dicías, pero e este é donde? Este non é donde. Non é que foran feas, pero máis feas. Pola mañá eran máis feas. Máis feas, cando se botaban da cama. Este Paco, cando toca a festa é un perigo. Antes tiña que tocar a unha cada semana, e ademais de divertirse, coa gaita gañaba uns cartiños que sempre viñan ben para casa. Agora só actúa nunha no entroido de Castro de Laza, pero espreme ata o final, porque toca tantas horas que xa compensa o resto do ano. Vou sábado a tarde,
toco de noite o sábado, toco o domingo todo o día, toco a noite, toco luz todo o día, toco a noite, toco martes todo o día, toco a noite. 4 noites e 3 días. Pero para qué? Para bailar. E a túa muller Dolores sempre che di po ano, dille que non vas. Sí, pero este ano, Por qué? Por que vas sempre ali? Por que? É especial para ti ese porque sitio? me gusta ir tocar. Non se está clarísimo que lle gusta. Paco desfruta como un anano de todo, da xente que chega por tractores, da bica que lle sabe a gloria, sobre todo a branca, dos desfiles e ata da parte máis ancestral e máis bruta da festa, a farrapada. Más de un tractor cargado de farrapos. E hai manturrias de cervellas. E collen e se emborcallan todo na hoja, todo emborcallado, e uns aos outros pim pam, pim pam, pim pam, pim pam. Póñense como a San Benitos. E dura máis dunha hora aquel ataque. Pero ese chamo unha brutada. Pero é así. É así o carnaval ali, é así sempre, sabes? Para Paco, a cita anual en Castro de Laza é sagrada. E para os que organizan a festa, o repinicar do gaiteiro de Escornabois é xa como a banda sonora, unha tradición máis deste antiquísimo carnaval. Por iso, en cada entroido, Paco queda contratado para o seguinte. O día que deixe de ir, a festa non será igual, pero de momento el non ten pensado faltar, di que o tratan moi ben, danlle boa cama, bo xantar e paganlle, que máis se pode pedir? Tan atendido como na miña casa. Por iso digo que non lle podo botar a xente. Ven pro ano, teño que ir igual. Ven 3 poda. E aquí andan 83 anos, pouco podo ir. Pero mentres poda, teño que ir. E mentras el vai haberá festa segura, porque Paco ten clarísimo que esa é precisamente a función dun bo gaiteiro, non só tocar, senón animar a festa, e sobre todo motivar a xente para que baile. Isto para ele é unha cuestión fundamental. Por iso di que un bo gaiteiro ten que saber esperar polos que tocan e polos que bailan. E é para bailar. E se bailan mal, Que pasa? eu sigo tocando igual, pero poñome de cucarelas. Tentre ben? Entendo. Uns fulanos que bailen ben fan tocar o gaiteiro ben. E ainda hai que lle tocas un valse ou un paso doble e baila un tango. E claro, un tango non ten, pero do resto ten de todo no seu interminable repertorio. Sabe temas tradicionais, temas aprendidos de outros gaiteiros, pezas que escoitou no radio e tamén temas propios. E como Paco é un home xeneroso, non ten problema en aprenderllos aos demais. E dis tanto os gaiteiros de Galicia, podes decir, os 3 días. E di, un da min. Polo que é, saben oíles. Ten unha cousa que a mí me parece moi importante, que é que mantén a forma de florear o punteiro como se facía antiguamente. Entonces, el o recolleu, pois, é o mesmo que facían os gaiteiros de Soutielo de Montes, o seu maestro Leopoldo Quiroga, entonces mantén ese xeito propio de Ourense, propio da República, moi ancestral, e despois tamén a forma de picar, que ten unha forma propia que se picaba antiguamente, propia dos labregos, propia da xente que traballaba no campo, e depois a forma eso de controlar todo o que é o ambiente da profesión e ter o seu ego como gaiteiro hasta hoxe, ter o seu rol asumido total e ser unha escola para todos os gaiteiros de hoxendía. Paco é Unha mina. unha mina, cada vez que vamos falar con ele nos aparece con algunha sorpresa. No último antroido, pois, tiña ali unha muñeira preciosa que tamén recollimos e aprendimos del, pero cada vez que vas aparece cunha peza nova, ou que aprendeu de outros, ou que preparou el, ou que lembrou. A frase popular, ou a máis popular del, é que un gaiteiro ten que saber picar, repicar e repinicar. Exactamente. Por favor. Vexo que aprendiches a lección. Señor Paco, é un home que lle gusta explicar as cousas. Digamos que na gaita unha das características é que o son é continuo. Cando un enche o fol co aire, empeza a sonar, o punteiro e o ronco está sonando de forma continua. Entón, nun momento, un quere repetir unha nota, por exemplo, esta nota que estaría sonando. Entón, habitualmente o que faría un gaiteiro é usar este dedo, subilo e baixalo, e con este movimento que conseguimos é repetir a nota. Ademais, o señor Paco, pois, en vez de usar este único movimento, pois o que fai é picar ou repinicar cos 3 dedos ao mesmo tempo, que o que fai é un sonido bastante distinto ao que pois, podería estar afeito noutras zonas de Galiza. Digamos que
na zona da costa é moito máis cantareiro todo, porque tocan moito máis solto, máis alegre, moitos máis movimentos de dedos, e el, pois, é un sonido moito máis lineal, que tamén reflexando en certo modo o que é a fala da zona da Limia, que non é tan cantareira como poden ser fiches a plaza, unha cousa un pouco distinta. Probablemente a paisaxe e o carácter da Limia tamén influíron no xeito tan peculiar de tocar de Paco. El sempre estivo moi apegado aos lugares desta terra de chairas interminables. En Ganade fixeronlle a súa primeira gaita. Tiña 16 anos e tardou 3 días en aprender a tocala. En Valdrid amenizaba as noites dos que traballaban nas minas de Wolfram. En Atás veu por primeira vez o home que lle aprendeu a tocar. Era este, Leopoldo Quiroga, un gaiteiro que acababa de sair da cadea polas súas ideas políticas. Paco aínda hoxe idolatra a súa figura. Tocaba quilómetros, picaba a gaita, foi a falar. Picando foi a falar. Entonces dixeme, rapaz, tú vas a aprender a tocar desta forma. Que tú aprendes, e vas tocar como a min. Vas, e tú aprendes desta forma, porque unha gaita, tocándoa lisamente, non ten mérito ningún. Por que? Porque un acordeón sin baixos non sirve para nada. É verdade ou non é verdade? Os tres dedos, non é un dedo, non. Un dedo non? Non, os tres, sempre desta forma. Sempre desta forma no punteiro, non sabe? Entón, iso é o picar. Iso é picar. Agora tens que fer así, pois ia repicar. Se o faz máis rápido, é repicar. Claro, eso sería repicar, pero eso todo foi ao todo. Pero agora non podo fazer, porque non podo, pero seré. Tamén me dixeron que a ti che gustaba que un gaiteiro ten que saber esperar. Ai, ten que saber esperar. Esperar. Sí. A ver, como é eso? Porque se non espera non leva a compar ningún, non comprendes? Esperar por quen? Polos compañeiros, pola caixa, polo bombo. Non é só tocar para diante e outros que quedan atrás ou que pasan un do outro, non entendes? Teñen que ir xuntos. Tens que vir un día a vela. No caso de Paco, esa compenetración entre o gaiteiro e os músicos que o acompañan é total cando toca cos irmáns, José e Ramón. Criáronse os tres xuntos, emigraron a Alemanha xuntos e os tres decidiron volver ás Cornabois. Por iso é normal que nas súas conversas a música sexa un tema habitual e tamén que de cando en vez xurdan diferentes teorías sobre o xeito de entendela. Porque a música, o gaiteiro non precisa contratiempo ningún. Quer batalla, non quer contratiempos. Isto é tran. O gaiteiro non quer iso. O gaiteiro quer batalla. O que toca mellor a gaita é ir. E o que toca mellor a caixa é chiste. E o que toca dos tres, o mellor o bombo, tal vez é. Ainda non vira un queixeiro, un redoblante como a mí. Dixo que vira unha vez en Orense. Dixo que ainda non vira un redoblante como este. Dixo a todos que estaban ali. Eu a caixa entonces tocaba ben. Agora, non, xa non teño rasguía do brazo. Xa non teño... Home, son 80 anos. O redoblante o home non se dixo porque redoblaras a caixa moito. Porque o moito redoblar a caixa é perderse. Pero dixo, bueno... É perderse. O home quiso decir o compás. Bueno.
que ese é o esencial de tocar a caixa ou bombo, qualquer cousa, non é? Iso, claro, compás. Porque se que te posto que iso tamén é de zorros. Que teño? Pois aquí... Un piano. Caixa, o bombo, Mira, tú tes... un clarinete... Ramón é o menor dos irmáns, é cura, e ten na casa todo tipo de instrumentos, desde gaitas mercadas en Edimburgo ata un acordeón. Sin embargo, ele é o que máis tarde se iniciou na música. É o último en chegar ao grupo dos irmáns, porque Paco e José levan 65 anos tocando xuntos. Vir, pois tocar o que sea fora, como que toquemos Esta dos boa de días. afinar. Esta boa de afinar. Home, tú és un roñoso. Vou apertar as chaves e xa está. Esta boa de afinar. E o malo son estas. Sí, estas cosas. Home, claro, eso digo eu. Eu, cando empecé, tiña 16 anos. E tiña 82. Xa anos tamén, non para pensar. Pero agora teño unha cousa comigo, que é o malo. Ese é o malo. Que agora non podo tocar como tocaba tampouco. Porque se me puxeron as mãos adormecidas e os dedos aformigados e non encontro as notas da gaita para tocar. Mira, esta mão apareina aquí, ainda non hai un ano. E esta apareina ainda non hai un mes, vela. Xa se conoce ben, operei as mãos para que me pasara isto, pero pasarme os dolores, que eu tiña dolores, pero o fervijamente non me pasou, non sabes? E non podo tocar como quero. Eu sei tocar, pero aunque queira non podo, porque non me van os dedos as notas. Según decía Laxeiro, para mirar os gaiteiros tedes los que ver como verlle as maus artróxicas, porque realmente os gaiteiros tradicionales o que facían era traballar no campo, traballaban na terra, entonces, pues el, claro, pásalle a él e a todos os gaiteiros que veñen fartos de tirar da ixada, de arar, de traballar, e depois poñense a tocar, claro, e as maus non teñen a fluidez que poden ter hoxe en día os gaiteiros que se dedican solo á gaita ou fan unhas labores que non son tan duras para as mans. Pasa aí, pasa, arre, vamos, pasa aí, vaya, fora aí, vaya. As mans de Paco están feridas polos anos e polo traballo. Hoxe soara co seu burro estaleira de patacas, as demais cenas arrendadas, e aínda lle corta o pelo de cando en vez a algún veciño. Pero houve un tempo no que as horas eran curtas para todo o que había que facer e longas para castigar o corpo. Paco lembra con especial dureza as horas de sol pasadas nos veráns con 2 máquinas de mallar cunha ringleira de 30 carros de palla agardando. E as travesas da vía do tren que arrincaban e colocaban en Alemaña. As seituras en Portugal, con hectáreas de terreo por diante, as leiras, o gando, o bar. O traballo desde neno, pero tamén a música desde neno. Escoitando cantar a súa nai aprendeu a tocar a gaita. E antes de ter unha, tocaba con pallas de centeo nos fiadeiros. Hoxe está orgulloso do traballo feito, de ter traballado moi duro, ata hai moi pouco tempo. De feito, hai só 7 anos construíu este muro que leva, como a súa música inconfundible, a firma de Francisco Villarino Ojea, Paco de Escornabois. É
Sonou ben ahora? Sí, e non che Perfecto. Non che gustou? Pero estás contento? A min gustoume moito, pero ti estás contento? Me gustou. Agora xa está contento. Sí, estamos todos. Bueno, como se llevan aí, toca de cada día a empezar. Toca-lhe a portuguesa, home, toca-lhe a... Toca-lhe unha portuguesa. Fala portuguesa. Incluso te baches dixeronme que tuveras que adaptar o punteiro. Que fixeches co punteiro? Pois o Para punteiro, poder tocar. o punteiro, como eu non podía tocar, botaba as culpas ao punteiro. Entende? O Claro. punteiro sin culpa. Porque sabes o que eu fixen eu? Revisei as notas un pouquiño, sin tocar ao fondo, e solamente por arriba para que me buscaran menos buratos os dedos. Os dedos non encontraba buratos. Pero despois era peor, porque entre unha nota e a outra quedaba un outeiriño de madeira, tiña que quedar Claro, pouco, quedaban os buratiños máis abaixo. Eso. Entón, ao tocar nunca tapaba de ninguna maneira, porque aunque quixera tapar ben, respiraba porque non tapaba ben o burato, porque o burato quedaba máis abaixo co dedo. E que fixeches? Arrei, alixeino todo, e preparei o punteiro, pois en un marillano, e agora algo mellor vai. Tu entendes? Paco, como levas eso? Porque claro, ti eres un gaiteiro que che encanta ser gaiteiro. Sí, Gustouche sempre. sí, é certo. É certo eso. Para tocar non me queixo, a verdade é clara. Eu nacín tocando e seguirei tocando hasta que non poda máis. A verdade é clara. Pero forciña xa non hai, que non hai igual. Que a muller do gaiteiro ten que ter un aguante... Sí ou non? Un arranque. Un aguante Ah, que ten moito que aguantar a muller do gaiteiro, por non? qué? Por qué? Home, de festa en festa por aí adiante, os gaiteiros daquela que andaban as mozas aí encima... Nada, mozas, non dixo máis que unha. Tú eches unha moza sola? Sola, choume. Solo a Dolores? É sola de Dolores, para que quería máis. Que se parece? Solo a Dolores? Solo, home, solo, dixo verdad. Solo. Dolores, solo te Solo, tuvo a ti. A miña muller nese caso está como unha... Bueno, está como unha santo, ten que pensar. Nada deso. Pero para que se quere Vaya máis... fortuna que ten. Bueno, para que se quere máis que unha. E agora excusarse ninguna, pero... Vamos, E por que excusas sin ninguna hora? por que non, por que non? Oh, por que? O fartarte do comer se che queda para ría chea por unha temporada. Pero mira o que di. Ahora Que te está non. Dolores escoitando. Que estea como lle a gana.
A Dolores, Pero me dille algo cariñoso, non lle digas. a Dolores comigo. Toda a vida, cantos anos levades xuntos? Pois vouche decir. Joder, Vouche cantos me dicir, dixeches? o Casaste menos. con 19? Sí. E tes 82. Pois bótalle a pois sí. Pois sí, bótalle Pois agora a ver, bótalle agora 60 e non sei cantos. Sí. Xuntos. Tiñela que ter nun altar. E ela a min no ceio. E ela a min no ceio. Pero estamos os dos contentos, gracias a Dios. Nada, nin se caso. Estamos os dos contentos. Tanto ten ela como eu. Non temos nada que facer. Aquí, Paco, un home namorado, eh? E foi, por certo. Sí. Home namorado, por certo. Só temos unha cousa. Que se acerca a licencia. Que licencia? Acercas a licencia. E ao acercarse a licencia, amigo, Que non digas esas cousas a licencia, mira o que di el. ven o billete, está o billete sacado. Pois así empezamos e así habemos rematar a conversa falando da licencia. Sí, señor.